terra xa somente sé, un pobo aquí, outro acolá, mil árbores, monte raso, un ceo chumbo e tráxico no que andan as aves a voar. O resto é soedad. Ola, boas. Quero mandar en primeiro lugar un saúdo moi grande a toda a xente xenial do Instituto de Estudos Chairegos e tamén a miña lembranza querida ao grande Manuel, o queridísimo Manuel María, tanto polo seu apoio continuado á causa de defensa da lingua como polo xenial da súa obra poética, que ademais pois me acompañou un pouquiño a tamén, pois, para mí é inesquecível aquel día que compartín un recital con el. Teño así deses momentos que teño guardadiños con especial afecto na vida, e tamén ás veces que me ten dado datos importantísimos para non se perderen da divulgación, da información fundamental da nosa historia e da nosa cultura. Vou ler un poemiña do Manuel que se intitula Portugal, o país onde me encontro. É un fragmento do texto. Portugal ten as cores da melancolía e da esperanza e florece en outonos perfectísimos. Os días portugueses quedaron en min inconmovíveis, cunha dourada luz que ilumina, maina os meus desvelos, un mundo de primaveras e nostalxias, pombas, roseiras, andoriñas e carabeis roxos que rebentan nunha fonda paixón alucinada. Sempre, sempre volto, sempre, e nunca máis me vou de Portugal.